solicitada polo PSDG, eu puxeme a pensar por onde intentar comenzar a preguntar ou a denunciar a situación que atravesa a nosa sanidade pública é tan deficiente que nos faltaría tempo xa aquí para debatirla. Asómbrame tamén que unha petición urxente feita en decembro veña ao pleno 3 meses despois, unha petición de comparecencia urxente. Se non chega a ser urxente, non sei como sería a cousa. Pero, en fin, este é outro tema distinto á burocracia parlamentar, que para dar contas do que se lles pide, poden tardar o que consideren meses, de embargantes acuden a publicitarse os seus propios plans de saúde en canto o necesitan. Outro día, neste senso de publicidade, presentounos o señor Félix Rubial, director de Asistencia Sanitaria do Sergas, o plan de prevención de cancro colorrectal do que nos falaba. Vostedes xa o anunciaran durante os orzamentos. E daquela eu preguntei polo recorte que lle facía a toda a prevención, en concreto os plans de cribado poboacional, que son os de cancro de mama, sorreira neonatal e metabolopatías do recén nado. Entón vostede me dixo que no cancro de mama non ían recortar, e polo tanto, e de supor, eu supusen que si non recortan no cancro de mama e hai un 15% menos de recursos, recortarán, polo tanto, no cribado das metabolopatías e da sorreira neonatal. Pois o pasado venres se nos confirmou que parte de ese plan do cancro colorrectal se financia co destinado aos programas de cribado. É dicir, que do recorte do 15% nos orzamentos que xa tiñamos para os plans de cribado, se aumenta agora, porque hai 4 plans e non 3 como antes para a mesma partida orzamentaria. Ainda non se cumpliu, polo tanto, un mes destes orzamentos e xa están a recortar sobre os orzamentos que aprobaron. Os agardo que non perda a posibilidade de explicar como se reparte o destinado aos plans de cribado, para que teñamos a certeza a que vai afectar máis este 15% de recorte. Dende aquí yo pregunto, porque lóxicamente temos dereito a saber. O señor Rubial dicía que o resto se financiaba cos capítulos 1 e 2 dos orzamentos. Que curioso. É curioso que dixera que a grande parte dos 567.000 euros que anunciaron para o cribado de cancro colorrectal saían destas partidas. Porque tamén dixo que non ían contratar máis xente para traballar nesta prevención. Segundo él, este plan case non xera carga de traballo. Que yo pregunte cos técnicos de laboratorio que van a ter que analizar as mostras de feces. Curiosísimo, se case non xera carga de traballo e non van facer contratacións, en donde van gastar ese 500.000 de euros? Bueno, pois agardo que tampouco perda a oportunidade de contestarnos iso. O mellor dos laboratorios pouco van a ter que dicirnos, sí, porque recentemente unificaban a dirección e agardamos que non sexa para privatizarlos. Vostedes, cando unifican, empaquetan, preparan para privatizar, van desfacendo os servizos e logo xa están listos para entrar no mercado, fan paquetiños. Agardamos que hoxe se pronuncie tamén e desminta que vayan a privatizar os laboratorios agora, pero tamén no futuro. E falando de unificar, pensan tamén unificar as áreas sanitarias, como xa nos dixo antes, desoindo a posición de profesionais e plataformas en defensa da sanidade pública. Da igual o que digan. Que vai pasar co Hospital da Costa de Burela, señora conselleira? E que vai a pasar coa atención primaria? O venres acusábanos tamén o señor Rubial de padecer hospitalocentrismo. Vostedes saben bastante deso. Porque como deixa atención primaria esta unificación das áreas? Van facer que toda dependa de unha mesma área sanitaria, dunha mesma xerencia. Atan, polo tanto, atención primaria a subordinan e, polo tanto, van a comprometer o seu desenrolo como eixo vertebrador da sanidade no noso país. Se vostedes queren justificar isto coa reducción de cargos, como me imagino que vai a facer despois, díganme cantos cargos van a reducir e canto van a cobrar, porque en realidade poden quitarlos dun sitio e poñelos noutro. E díganos, claro, canto van a cobrar, porque se non van a cobrar menos, tampouco haberá forro e, ademais, cárganse, como dicen, o desenrolo da atención primaria. Eu non sei se isto xa estaba planificado así, porque paralizaron xa anteriormente o plan de desenrolo da atención primaria, como xa ben dixo o señor Imerich, dende a súa chegada ao goberno. E sucede aquí, como no caso dos laboratorios que fan vostedes,
un paquetillo, centraliza, mete todo junto, que ya está preparado. ¿Preparado para qué? Pues preparado para privatizar. Nos tememos que tal y como se fixo xa noutras comunidades autónomas estén a preparar as privatizacións. Sucedeu en Madrid e Valencia, por que non vai a poder acontecer aquí? Agora llegará tal vez que non o van a privatizar, tal vez non o fagan este ano, nin o ano que ven, porque ademais en 2014 ou 2015 hai eleccións, se teñen vostedes que quedar ben, non se esquezan. Pero, bueno, xa o farán no seu momento. Están a dar os mesmos pasos que no resto de sitios onde xa se avanzaron pasos gigantescos na privatización da sanidade pública. Van desmantelando pouquiño a pouquiño. Aí atrás o consultorio médico de Salvaterra, porque se xubilou o médico que traballaba ali. Tamén o COF do Ventorrillo, que quedou sen ginecólogo. Pero bueno, se non nos dixo o señor Rubial o outro día, é porque están a meditar o futuro. Sí, sí. Pois nada, mentre vostedes meditan, hai na zona de Coruña 152.000 mulleres que atenden só dúas ginecólogas. E logo dinos que non están a desmantelar a sanidade pública. Que lles parece? As urxencias dos hospitais galegos colapsaron. A Coruña, Vigo, Ferrol... E logo van nos dicir que un pico de gripe. Esta historia do pico de gripe debe ser máis longa que Falcon Crest. Cabe inverno, un capítulo novo. O único que denota isto é unha falla total de previsión. Está claro que durante o inverno e o outono hai empeoramento das enfermidades respiratorias. É lógico e normal. Se vostedes o saben, como é posible que non podan prevílo ano tras ano? Como é posible que non teñan unha previsión a medio e longo plazo para resolver esta situación? As urxencias necesitan ampliacións e necesitan máis persoal. E mire, durante todo o ano, hai pacientes nos pasillos das urxencias dos hospitais galegos. Hai veces que hai máis e hai veces que hai menos. Pero isto leva así anos. Dende o momento que vostedes asumen que é normal ter pacientes en camillas nos pasillos dos hospitais galegos, sen ventilación, sen tomas de oxígeno, que hai bombonas, sen aspiración, que se atraganten, nin sequera se vai a poder aspirarlos. Desde o momento que asumen que isto é normal, están asumindo o deterioro da sanidade pública. Por que acontece isto? Porque tampouco hai camas a bordo. Entón, sale a sanidade privada a nos salvar de todo mal. Esa é a solución que vostedes teñen, levar pacientes a privada. É o que dixeron estes días, cando estaban colapsados os servizos de urxencias, que xa estaban a trasladar pacientes aos privados. Paganlle unha pasta aos donos dos hospitais. Esta é a súa solución para a sanidade pública. A privatización. Pouquinho a pouco, encubertamente, pero privatización. En Vigo acaban de dar outra licencia a un privado para que poida ter pacientes ou sergas. Outra máis. Todos a chupar do bote, mentre tanto, a sanidade pública esmorece. Están vostedes a rematar co tempo. Imos ver se este verán voltan pechar camas, voltan pechar plantas, ou tamén o van a negar. Da igual que en verán tamén hai xente nos pasillos, porque tamén a hai. Pechan as plantas igual, e dalle o mesmo, porque non son os seus familiares. E logo obrigan, ademais, o personal fixo a cubrir as vacacións das outras persoas. Pechan unhas plantas que os obrigan a irse ao servizo a cubrir estas vacacións. En vez de contratar xente, como sería o legal. Vai a rematar. Este é o modelo de sanidade que vostedes teñen para Galicia. O de desmantelar, o de privatizar, o de precarizar. Un modelo no que pode morrer unha paciente e ainda lle botamos a culpa aos profesionais. Sí, señor, son vostedes uns campións. Se seguen así, a sanidade non vai rematar nin sequera esta legislatura. Xa lle dixen durante os orzamentos, levannos ao abismo social. Logo, estranaranse de que a xente se suicide, que me caixeiro, se interrompa os plenos, é o único que lles están a deixar. Están a levar as cousas tan ao límite que a cantidade de protestas e movilizacións sociais se multiplica por momentos. Só de sanidade temos o 14 en Vigo, o 16 en Monforte, o 21 en Pontevedra. Os profesionais atrapai pouco pechados nos hospitais de toda Galicia. Atacando van facer oídos sordos. A pesar de que digan que falan cos profesionais.
Non hai máis sordo que o que non quero ir. E vostede, señora conselleira, quedanlle por oír moitas protestas na rúa.